Posteriormente, o presidente de ACOE achegábase a un centro comercial que se incorpora tamén á propia asociación e co que se asinaba un convenio. Trátase de que os fillos dos socios, pero tamén dos empregados do comercio da estrada, fillos menores, obviamente, poidan ter un lugar de esparcemento a un precio máis barato. Nos aquí, vimos de celebrar unha asinatura dun novo convenio por parte da asociación e máis este centro de ocio. A meta ou o objetivo dos estudantes comerciantes da estrada é dar un pouco cada vez máis servizos aos asociados, neste caso tamén aos empregados que traballan en tendas asociadas. Cada vez máis, como decía, os colectivos como nós están se convertindo casi en empresas ou colectivos de servicios, e con este acordo que vimos de asinar, pois eu creo que os asociados da COE teñen casi como unha campaña publicitaria, e ademais temos repetido moitas veces, pero por unha modesta contribución económica, como son as cuotas que pagamos, que son en torno aos 10 euros ao mes, pois ofrecemos unha serie de servicios que no mercado libre, por así decirlo, non terían opción a chegar a eles. Non só eso, senón que, quedamos, é un colectivo que se sinte representado, que defendemos os seus intereses. En todo caso, somos un interlocutor para calquer tipo de conflito ou de convenio, como neste caso. A tratar de facer, sobre todo, para que os asociados da COE que vayan a traer aquí os nenos, que sepan que as actividades que vamos a facer nada máis, ademais de que o neno este aquí distraído, vamos a intentar ocupar o tempo libre con cousas con obradoiros, con cousas que sean amenas, que non sea todos os días o mismo. Entón, para iso temos un programa de actividades. Tamén temos unha hora onde, por suposto, os nenos teñen que facer os deberes, posto que, como van a pasar aquí a tarde, pois así, cando chegan a casa, pois xa teñen esa parte feita. E, ademais, tamén nos vamos a ocupar, en certo modo, vamos a intentar que eles aprendan algo. Ademais de estar aquí, pois entonces vamos a darlle clases de inglés, con pequeniñas cousas, porque hai unha diferencia moi grande de idade, o sea, de 3 a 12 anos. Entón, o que vamos a intentar que eles reteñan o máximo posible, con xogos, con minidisco, con diferentes tareas que vamos a facer aquí. Esperamos que os pais estén contentos do servicio que vamos a prestar. Tamén lle damos as gracias a COE por este convenio que acabamos de firmar, que espero que sea tamén a longo plazo. As persoas que pertenezcan á COE van a ter un descuento na tarifa mensual. Hai tarifas según o día, un día, 2 días, 3 días, 4 días ou 5 días a semana. Entonces, eles van a ter un descuento dun 10% sobre a tarifa mensual. As familias numerosas terán que traigan 2 ou máis nenos, pois terán un 20%. E despois hai a opción de tardes soltas. Por exemplo, se os pais teñen que facer algo en un momento dado e teñen que deixar o neno en algún sitio, entonces aí farase tamén un 20% para os pais que pertenezcan a COE.